Bos días a todas e a todos. Acompáñame o presidente da Federación Galega de Karate e Disciplinas Asociadas, Óscar Lafuenta López. Hoxe imos presentar o Campeonato Galego Infantil de Karate que se vai celebrar o 5 de marzo no pabellón municipal de Santa Isabel. Para Santiago é sempre unha honra acoller esta competición na que participarán 219 deportistas procedentes de 27 clubs repartidos por toda Galicia. Dous destes clubs son de Santiago, o Avalón CAI e o Uxi CAI. Aportarán a competición uns 26 deportistas. Participarán karatecas de entre 5 e 13 anos, en modalidades como kata e kumite, dividido nas categorías de benxamín, alevín e xuvenil. Antes de dar paso a Óscar, quería reiterar o compromiso do Concello co deporte. Felicitar a estes nenos e nenas que forman parte deste deporte base de Compostela e animalos a seguir na práctica deportiva, porque o deporte, lembremos, manténnos en forma, prevén enfermidades e axúdanos a manter hábitos de vida saudables. Pasolle a palabra a Óscar Lafuente. Gracias, Esther. Bos días. Bueno, pois para a Federación Galega de Karate e para mí como presidente, que ademais son veciño desta cidade, pois é un orgullo que Santiago acolla esta competición, que é a competición si cae máis importante do noso calendario deportivo, pois polas características dos participantes. O deporte de base para nós é importantísimo e que Santiago acolla esta competición, como digo, pois para nós é toda unha satisfacción e aparte xa é unha cidade na que esta competición está moi asentada, non? Santiago é un dos eixos de practicantes máis importantes de Galicia. Aquí hai moitos clubes federados, un gran número de fichas federativas e, bueno, eu convido a todos como esteláns a que aqueles interesados no noso deporte que se acheguen ata o pabellón de Santa Isabel para disfrutar desta competición. Aqueles que prefiran non facelo ou non poidan facelo, pois poderán seguila a través da nosa canal de YouTube en directo. E, bueno, nada, simplemente volver a reiterar a Esther e ao Concello de Santiago a boa acollida que temos sempre aquí e felicitarnos, por último, pola elevada participación que temos, non? Son 219 deportistas, estamos pouco a pouco recuperando xa as cifras de participación que tiñamos antes da pandemia. Esta competición que se fixo ano pasado en Santiago tamén, no mesmo pabellón, pois tivo unha participación de 115 rapaces e, bueno, pois prácticamente este ano dobramos a participación e eu confío en que esta tendencia á alza pois continue a medida que, obviamente, pois a situación sanitaria vai mellorando. ¿Alguna pregunta? Bueno, no me quedó muy claro los horarios. Horarios de trofeos, me decías. No, los horarios de la competición. Por la jornada mañana empieza a las 10, es de 10 a, no puse hora de finalización, de 10 a 2:30 y por la tarde es de 4:30 a 8. Vale. Y me han dicho que te diga los horarios de trofeos para pasarte por allí. Ya está. Mandaron un correo electrónico a la Federación para el tema de los trofeos. Como vamos a dar trofeos a lo largo de la mañana, si te parece, te los para que coordinemos. Pues ahí estaré para sumarme a esta fiesta que es el karate infantil. Y alevín, ¿no? Sí. Listo.